Bueno, sí. Me dicen que si alguien quiere preguntar alguna cosa referente a Galicia, algún tema de cultura, algún otro tema, pues que están aquí, que están dispuestos a perder uns minutos máis en contestar a aquelas preguntas de calquera que queira preguntar algo. Se non daríamos o acto por rematado. Queríamos preguntar ao Padre Matos si quería negro pues, pero se dice que non había por la son peligrosos de poñer el micrófono diante e facer preguntas. No, eu decía sempre porque a televisión galega, a nosa queridísima televisión galega, e non digamos a española, pois continuamente, como é unha novedad, polo visto que pillamos de neve, cando hai unha miguexiña de neve que nem siquiera rebalan os zapatos, xa están dicindo con cadenas o pollo, ou pechado o pollo. Eu levo ido a 60 anos e solamente acordo con eles para pechado 3 horas. E se non é que aquí hai xente do pollo. Bueno, no alto mismo do pollo pode haber un apuro alguna temporada, pero vamos, así de 3 dedos, no, 30 centímetros. A semana pasada chegou 30 centímetros, pero fora da carretera, o sea, non monta. O sea que non hai. O sea, o xabarín ainda corta, o sea que... De todas maneiras, non é que aquí extrañaba, cando estaba aquí con Lagarón, extrañame que nunha conferencia realmente xente empeza a fugar. As conferencias son malas de aguantar. E además é que hai bastante xente xoven, porque solamente foran os jubilados, pero que empezan a escapar a marchar can as rutas. Eres de aquí que das todos sentados. A min de longe come, ou estades moi a gusto, ou estades moi a gusto. Porque sobre a música para cantar. Ese aplauso, contámoslle para Manolo, porque para iso fixemos para aquí, para que virades de frente, non? Dixen que dar unha oportunidade de micro diante é un peligro. Pois mira, no, é que vou contar unha cosa que tamén é primicia. Sabe, o alcalde sabe, e o tenente de Paladera sabe, non? Sabe que este libriño que é aquí, eso son algo que gracias a Manolo pois se está parindo en Paradela. Quere dicir, hai uns certames de narrativa e de poesía que gustaría que tamén houbera galegos, porque estades en Cataluña, que se presentaron. Pois mira, vai de ano en ano, é increíble. Nós mesmos estamos subxulados por varios poetas de Galicia, estamos un pouco, por lo menos diríamos, sorprendidos de que en 5 anos se pode chegar a esa categoría de que cheguen cartas, e sabes que Manoliño ten aquí unha de Estados Unidos que se presentan este ano os galegos un pouco lonxe, é que xa hai unha porrada este ano. Eu dicía precisamente que ao mellor dentro de o xa este ano vai na quinta edición, vamos na quinta edición, están publicados xa os premiados de 4. Sí. Dice que xa están 28 obras e das 10 autores xa, eso en total, non? No publicado, no quizás no publicado. Entonces merecía a pena porque isto había que proito, porque Manolo era un poeta desconocido, pues conocido para vos e para nós, pero descoñecido, e sin embargo está ahora resucitando nesta outra xente. E hai poetas e narrativos novos, e hai xente de Galicia que se estrenou aí e está triunfando xa por ella. Quere dicir que eu deixei que incluso por centros tamén aquí por daqui que tiñades que non tedes exemplares, que daivos xa vos regalo aquí públicamente, que daivos con isto. Ya a convocatoria de finales para mercar xa non hai moito tempo, porque vai ser a cabo 28 o 30 deste mes, xa para xa non tedes tempo, pero para no que ven matricularse, calquera cosa que querades aportar por aí, mandaina. O premio non é que seña moi grande, pero son a 100.000 pesetas cada un de cada narrativa e demás de poesía, e merece a pena, e sobre todo máis que nada colaborar con unha obra. Entonces xa con esta oportunidade decimos isto. A postura galega en literatura e en poesía vamos para arriba. Non sei se está de acordo, Julio. Vamos para arriba. Pero máis de unha forma, incluso con premios en literatura nacional, contos de nenos, incluso tamén na música. Ainda que non temos as produtoras, temos xa na casa, podemos producir CDs, podemos producir libros, todo que iramos agora na casa.
xa ten que andar dependendo de todos os lados de Madrid ou de Barcelona incluso, non? Para editorial. Quer dizer, estamos nun momento de euforia. Tamén é verdad que hai, ou de cando hai moita cantidad, baixa a calidade. Podemos querer un poquinho nesto tamén. E tamén, antes pasouseme, eu tiño trato con bastante xente, se queredes algo, que nos estaba na década dos 70, o foro, cando agora aquí en Barcelona, eu chorei en Barcelona dos veces, se me dá vergonza de dicilo, que sei, no pabellón de Sabadell, por exemplo, cantando, cando estrenamos aquí a canción da muller, non? O irmãos chorando como apelido en mitad do galego que estábamos ali. Se non dixiñes, non hai que chorar solamente, hai que cambiar a Galicia. O sea, que a muller que nos tiña despreciado, menos valorada, que a terra tamén, pois, sepa que ten nai a pai, non? Se un montón de cousas que dixemos aí, é que realmente esa fiebre non hai agora, porque gracias a Deus tampouco fai falta. Temos a democracia, pobrina e tal, pero vamos tirando, vamos... Sí, pero, claro, pobrina. Bueno, vamos tirando. Así damos que non. Pero quero decir que por que non, en a que a xuventud se marcha por os pablos lá de vestas, por que non esta xente un pouco madura como a mí, ou menos por que non se volven revivar aqueles conciertos de foro tal, non? O sea, ainda que non... Eu penso que podemos facer cousas aquí, vamos brindar, o sea, o trasvase esa cosa que tamén fixo Manolo, e continuou de fazer un trasvase. Eu daba conta dos que íbamos aquí de Galicia, e máis dar conta tamén dos que van aquí a Galicia, dos galegos van a Galicia, dos catalás incluso tamén, non? Pero ao mesmo tempo transmitir tamén algo, sobre todo transmitir un pouco de esperanza, que hai moitos profetas de calamidade na terra, e eu quero ser un profeta de esperanza que tengo moitas razóns para esperar, non? De acordo? E xa prediquei. Querías preguntar algo, Ramiro? Eu quería facer unha pregunta ao señor alcalde para que o señor existe hai alguna data anual para fazer unha homenaxe Manolo Rodríguez Paladora? Hai establecido alguna data para algo determinado? No, data para algo determinado non. Nós o que temos como homenaxe a Manolo, pois indudablemente é o certamen literario, que durante o mes de novembro, ano tras ano, pois concurren a ele os escritores, pois xa podemos dicir todo o mundo, porque concretamente venres pasado entraba un traballo de Estados Unidos, de Cataluña xa hai algún tamén. Eso é o noso homenaxe. Logo vamos a ter pronto un novo homenaxe, porque trasladamos a Casa de Cultura, ti ben conoces que estiveches ali, que, bueno, na primeira Casa de Cultura pois tiña as súas deficiencias, aproveitáramos un antigo edificio escolar, e agora fixemos un novo edificio pois que creo que honrará moito tamén a Manuel, e vamos a inaugurar prosamente. Non sabemos cando, porque depende un pouco tamén da Xunta de Galicia, que contribuiu cos medios económicos, e tamén nos temos que respetar alguna vez, non? Pero o homenaxe a Manuel para nós é vivo e diario, non? Pues, a mí quedaba unha cousa que se me olvidara, que me dixeron antes, po Padre Mato, ya que como ele é un músico, os rapaces de Saudade encargaronme de que yo tenía que escribir unha peza musical cantada, se era posible, para interpretar, e que teríamos como un pouco himno de Saudade. O sea que xa te pasei a pelota, xa queres traballar, ahora a pelota está no teu teixado. Farena con menos cariño que fixen puxa volvente, letra e música, pero a letra é mellor que fagan un poeta bon daqui. O sea, eu comprometome a fazer a música, saldrá máis ou menos como a de Fuxen, e tamén me interesaba saber un poquinho quen a iba a interpretar, porque se podían adaptar, o sea, a música de Fuxen Volventes realmente foi porque dispoñía dun solo mini, unha voz moi boa, sen aquí ten que fazer solista mini, e vamos a fazer a canción adaptada a esa voz. Se aquí tes unha voz boa, non, tes cora de que bueno, pois a mí me gusta moito máis compoñer para coral incluso que para fol sencillo. Bueno, pero facei unha letra boa e depois un día un que meter no despacho 5 horas seguidas e sabe, foi como solí fuxo pois é que depois internamos aquí, pero é claro non hai pega ninguna, o sea, eu comprometo públicamente non me comprometo tamén, a máis depois as cousas de gaita xa fai, pois
eu fago uso coral, a gante xa fai fuxo, xa teredes, non. Habrá estar por aquí en saudades, se va de Río, pues se te la hacen supoños, ¿no? Es una cosa. Bueno, pues con esto rematamos, muchas gracias, esperamos vernos pronto, supoño que o 16 do mes que ven, verémonos outra vez aquí no outro acto, xa nos recibiréis unha circular. Yo 28, xa vos adianto que empezaremos a emitir un programa de radio en Radio Lugares.